Ben, boa tarde, benvidos nesta tarde que ata moi pouco era moi luminosa, case de inverno aquí en Santiago, para esta xornada que chamamos Postais de Galicia, unha proposta musical de Lucas López que está pola penúltima fila, que tomará a palabra durante o programa. Unha actividade organizada polo Consello da Cultura Galega con unha participación moi decidida na multiplicación do seu arquivo sonoro de Galicia. Acompáñame na mesa Alejo Amoedo, que é o seu coordinador, además de ser membro da executiva. Isto é unha tarde musical, unha tarde de disfrute, de lembranza, de recoñecemento tamén. É unha tarde que proclamamos como un encontro entre dous mundos vinculados por esta galeguidade que cruza o mar. Ixir Maiztegui, por un lado, que no ano 94, animado polo profesor Luís Pérez Rodríguez, compón a derradeira obra do seu catálogo, os poemas galegos de Federico García Lorca, que temos aquí editados polo Consello da Cultura. E 2 anos máis tarde, no ano 96, el visita Santiago de Compostela, presenta aquí o libro e, ademais, aquí, neste lugar, ten lugar a estrea das súas cancións a partir dos poemas galegos de Federico García Lorca, non? María Fouz, que non sei onde se sentou, está ali, vai introducir tamén para todos nós esa rede transoceánica que une as dúas beiras do mar. Ela é a autora da biografía de Maiztegui no álbum de Galicia que está pública desde o verán, desde o 31 de xullo ou 1 de agosto, máis ou menos. É tamén un encontro da música coa poesía, con Rosalía e con Celso Emilio, pero sobre todo con Federico García Lorca, que representa esa extraordinaria sensibilidade desde outra cultura, unha cultura mediterránea, que cruza tamén a península para vincularse connosco. Foi realmente, creo que para todos nós é evidente que foi unha gran fortuna que Federico García Lorca nos fixese ese galano a cultura galega con eses poemas. Como el di no canto elexíaco a Rosalía de Castro, dende as entrañas da súa Andalucía, mollados con sangue do seu corazón, mandou a Galicia carabéis atados con raios de sol. Nesta ocasión encontrámonos tamén co barítono Lucas López, gañador do premio Andrés Gaos da categoría senior o ano pasado, creo que foi en decembro tamén do ano pasado, o premio que distingue a voz galega máis destacada dentro do certame de canto Compostela Lírica organizado pola Asociación de Amigos da Ópera en Santiago de Compostela, que é un premio que neste caso ten o apoio do Consello da Cultura Galega. Por tanto, parabéns e grazas por estar aquí, de parte tamén como resultado dese premio. E tamén para que case 3 décadas despois daquela estrea de Maiztegui nos poidamos volver a escoitar aquí a súa música. Nesta ocasión, el está acompañado ao piano por Sander Leckerker, que tamén lle damos a benvida, porque Lucas non é a primeira vez que está aquí, pero el sí, e remato xa con as palabras de agradecemento a todos pola súa presenza e a todos os que, atendendo ao noso chamado, fixeron posible a xornada de hoxe. E doi a palabra a Alejo Amoedo como coordinador do Arquivo Sonoro de Galicia e tamén como organizador da xornada de hoxe. Grazas, presidenta. Isidro Bonaventura Maiztegui Pereiro, nacido en Gualeguai no 1905 e finado en Mar de Plata en 1996, era fillo do vasco Isidro Maiztegui e da galega María das Mercedes Pereiro, ambos os dous emigrantes a Argentina. Os fillos dos emigrantes desempeñaron e desempeñan un papel fundamental na preservación e difusión da cultura galega, tanto dentro como fora de Galicia. Ao ser criados en familias que valoran as súas raíces, actúan como transmisores de
tradicións, idioma e costumes nas comunidades de acollida. Isto permite que a identidade galega trascenda fronteiras e se enriqueza con influencias externas. Ademais, o contacto con galegos e con Galicia fai que se manteñan vínculos máis estreitos, achegando novas perspectivas, revitalizando, reinventando e contribuindo con elo á internacionalización da cultura galega. Podemos considerar aos fillos dos emigrantes uns excelentes fornecedores da nosa cultura, nun amplo espectro e nun contexto globalizado. Por que o contido deste relatorio concerto? A presenta xa fixo referencia, pero eu volvo a repetir para que vexades como tecemos o concerto de hoxe. Fai uns meses, falando co barítono Lucas López sobre os seus estudios de máster en Suiza, comentoume que estaba traballando sobre a obra para voz e piano en galego de Isidro Maiztegui. En xullo deste ano, publicase a entrada sobre o compositor no álbum de Galicia, autoría de María Fouz Moreno e excelentemente documentada por Anxo Sumai e Cristina Pujales. Sabemos que en 1994 Isidro Maiztegui compón a derradeira obra do seu catálogo, os 6 poemas galegos de Federico García Lorca para canto e piano. En abril de 1996, Maiztegui viaxa a Santiago de Compostela á presentación do pórtico poético dos 6 poemas galegos de Federico García Lorca, de Luís Pérez Rodríguez, que o temos aquí presente con nós. Moitas grazas. E neste mesmo espacio, onde o propio compositor acompañou a piano a soprano viguesa Marta de Castro, un 12 de abril de 1996. Na data da estrea, o Consello da Cultura Galega edita as partituras Música para os 6 poemas galegos de Federico García Lorca. O mes seguinte, o 29 de maio de 1996, Isidro Maiztegui falece en Mar de Plata. Estes feitos transversais foron os detonantes para artellar este relatorio concerto baixo o título de Postais de Galicia, música de Isidro Buenaventura Maiztegui Pereiro para voz e piano. Para contextualizar o repertorio e coñecer a trayectoria vital e musical de Isidro Maiztegui, contamos a continuación co relatorio titulado Isidro Maiztegui, unha vida tecendo redes entre Argentina e España, a cargo de María Fouz, doutora en Historia da Arte e Musicoloxía pola Universidade de Oviedo. De seguido, o barítono Lucas López presentará Postais de Galicia, música de Isidro Maiztegui Pereiro para voz e piano, pasando ao concerto onde cantará acompañado ao piano por Sander Leckerer. Ben? Moitas grazas a todos os integrantes, María Fouz, Lucas por ese premio tamén, Sander por contar coa túa presencia e o acompañamento. Gracias a todos vos por estar hoxe nesta tarde presente e esperemos que disfrutemos do concerto. Dolle paso a María Fouz. Bueno, moi boas tardes a todos. Antes de comezar a falar de Isidro Maiztegui, un dos compositores máis relevantes na historia da nosa música, gustaríame agradecerlle ao Consello da Cultura Galega por contar conmigo unha vez máis, invitándome a participar neste evento. Tamén me gustaría agradecerlle publicamente a Luís Pérez a súa axuda nos comezos desta investigación, xa que todo o material que me aportou axudoume a tirar dun fío que levou ao desenvolvemento da miña tese doutoral e a posterior publicación da biografía sobre Maiztegui. Para min é emocionante estar hoxe nesta sala falando de Maiztegui e despois escoitando as súas obras, xa que, como acabamos de mencionar, foi o lugar onde deu o seu último concerto, interpretando precisamente os 6 poemas galegos de Federico García Lorca.
Comezarei esta conferencia facendo un pequeno percorrido polas diferentes etapas da vida de Maiztegui, xa que Maiztegui leva a cabo unha gran actividade artística e compositiva que se insere dentro da modernidade da súa época, en a que se observa unha clara influencia dos diferentes espacios sociais, culturais, políticos dos países nos que desenvolve a súa actividade. En segundo lugar, centrareime na súa actividade na industria cinematográfica argentina e española, xa que dita actividade foi a que máis trascendeu ao longo da historia, sobre todo converterse no músico de referencia do célebre cineasta Juan Antonio Bardem. E, finalmente, realizarei un breve recorrido pola súa música de concerto, na cal se inseren as obras que escoitaremos na segunda parte deste acto. A vida de Maiztegui desenvólvese de forma paralela ao devir do século XX, posto que naceu na primeira década do mesmo e a súa vida termina ao final da centuria. Dentro da traxectoria do compositor é preciso establecer 3 etapas. A primeira, que ten lugar na Argentina, a segunda etapa, que comeza ca súa chegada a España, e, finalmente, o retorno a Argentina no ano 1969, que é unha etapa de peche da súa vida laboral e creativa. Como se mencionou antes, Isidro Buenaventura Maiztegui Pereiro nace no seo dunha familia de emigrantes españois. O seu pai era de orixe vasco e a súa nai nacerá en Bouzas, en Vigo. A parella ten 8 fillos e todos eles cursan estudos secundarios, a vez que, por desexo do seu pai, estudian música. Así, Isidro Maiztegui inicia a súa formación musical con 6 anos no Conservatorio Beethoven da súa cidade natal. Unha vez terminado o bacharelato, en 1927, instalase en Bos Aires coa súa familia. Nunha época na que a cidade está a vivir unha etapa de florecemento e de modernización cultural impulsada dende diversos sectores da intelectualidade. Ese mesmo ano ingresa na Facultade de Dereito e Ciencias Sociais da Universidade de Bos Aires, onde entra rapidamente en contacto co ambiente universitario e establece amizade con mozos vinculados ao mundo das artes e das letras, como Horacio Coppola, Romero Brest e José Luis Romero. Pero, sobre todo, establece unha relación con Enrique Susini, coterráneo seu, moi vinculado ao ambiente artístico bonaerense. Como sinala Maiztegui nunha entrevista, dice que esta era unha época na que non estudiaba nin dereito nin música, aínda que esta era realmente a súa vocación, xa que abandonou os estudos o segundo ano. Nesa decisión de abandonar os estudios de Dereito para dedicarse de cheo á música ten moita importancia Susini, xa que, segundo o propio compositor, a Susini lle debe o de atoparse a si mesmo. Así pois, a próxima amizade que mantén con Susini é decisiva no desenvolvemento da súa carreira. Susini, naquela época, era profesor no Conservatorio de Música e Arte Escénico, onde peza a estudiar música Maiztegui. Tamén é director artístico das primeiras operetas nas que participa Maiztegui como director de orquesta e forma parte do equipo que elabora a película Los Tres Berretines, onde o compositor Maiztegui realiza a súa aproximación á música cinematográfica. En 1930 comeza a súa formación no Conservatorio de Arte Escénico e comeza a relacionarse ca vida musical bonaerense. Froito das relacións e contactos que establece nestes anos, en 1931 entra a traballar como mestre sustituto do Teatro Colón de Bos Aires, cargo que desempeña ata a tempada de 1937. Ademais, forma parte de diferentes institucións, como da Comisión de Folclore e Discoteca, exerce de profesor, de director de coros. E outro dos aspectos máis destacados desta época é a súa vinculación ca colectividade galega de Bos Aires. Maiztegui entra en contacto a finales da década dos 30 con algúns dos intelectuales e artistas galegos que chegan ao continente americano tras o estalido da Guerra Civil Española. Este nexo cos emigrantes e exiliados orixinarios da comunidade de orixe da súa nai ten unha gran importancia no desenvolvemento da súa actividade profesional e artística, así como na configuración dunha ideoloxía comprometida co galeguismo. Un dos primeiros persoeiros cos que entra en contacto foi con José Suárez, quen fuxira de España a finais do 36 dende Lisboa xunto ao pintor galego Manuel Colbeiro. Según as palabras de Maiztegui, gracias ao traballo que realiza con este artista, redescubre toda a bagaxe de cultura e da música galega que fora transmitida pola súa nai durante a infancia. Maiztegui participa no documental Mariñeiros, dirixido por José Suárez, que ia ser o primeiro dunha tetraloxía documental sobre diferentes oficios tradicionais galegos.
que comeza a filmar en España no 36, pero que se ve interrumpida polo estalido da Guerra Civil. A súa rodaxe que continúa en Argentina, xa que logra sacar clandestinamente certos negativos do documental de España. Cando José Suárez chega a Bos Aires, ponse en contacto con Maiztegui a través dunha serie de amigos en comuns e lle encarga a composición dun fondo musical para este documental. Na actualidade, o vídeo do documental atópase perdido, pero podemos facernos unha idea da estética do film a través das diferentes fotografías que se conservan. Tamén descoñecemos como era a música de Maiztegui, como era a banda sonora, xa que non se atopou a partitura no arquivo do compositor, pero polas referencias que se inclúen en diferentes publicacións do momento, sabemos que en ela se recollen aspectos e cantos do rico folclore da rexión galega, e que Maiztegui realiza diferentes fragmentos corais e musicais baseados no folclore galego que son interpretados pola coral Lembranzas de Ultrella. De feito, a participación neste proxecto será o punto de partida que lle abre as portas a Maiztegui a dirixir diferentes coros da colectividade galega en Bos Aires. Maiztegui dirixe o coro mencionado Lembranzas de Ultrella, pero tamén se vincula ca coral polifónica Os Rumorosos do centro de Betanzos e, sobre todo, destaca o seu labor fronte á coral Terra Nosa do centro ourensán. De feito, é no 46 cando empeza a dirixir esta coral, despois duns anos que, como veremos, está vivindo en Mendoza. Este coro, como dice Maiztegui, logra unha gran representatividade no mundo cultural de Bos Aires en xeral e a súa presenza é un continuo nos actos culturais da colectividade galega. As publicacións periódicas da época recollen recensións de toda a súa actividade musical, a vez que todas elas coinciden na calidade artística e musical da agrupación. En palabras de Maiztegui, Terra Nosa realiza unha importante difusión do folclore galego. Esta tarefa non se limita ás actividades e concertos e actuacións públicas que tiña, senón tamén se complementa coa grabación de varios discos de cancións galegas. É un dato rechamante que esta agrupación, según Graciana Vázquez, participa na grabación do fondo musical da película La calle junto a la luna, un film dirixido por Román Viñoli Barreto, protagonizada polo actor asturiano Narciso Ibáñez Menta e con banda sonora de Maiztegui. Tamén, nesta época, Maiztegui inicia a súa labor como compositor de música incidental e cinematográfica. Na música cinematográfica centrareime no seguinte bloque da conferencia, pero aquí gustaríame mencionar que participa en numerosas obras teatrais, compón a música para moitas obras teatrais. E, entre elas, podemos mencionar célebres proxectos do teatro argentino, como, por exemplo, Calandria, un dos célebres éxitos da Comedia Nacional da época, ou tamén participa no estreo de obras do dramaturgo asturiano Alejandro Casona, como, por exemplo, Los árboles mueren de pé. Nestas producións, o elenco de directores, os intérpretes e o número de representacións que levaron a cabo en Bos Aires refliten a importancia destas producións nas que colaboran. Como mencionei, hai un impasse dunhos anos, de 1940 a 1944, que se alonxa do ambiente artístico de Bos Aires, xa que desempeña diferentes cargos dentro da Universidade de Cuyo. No 1952 empeza a segunda etapa vital de Maiztegui. Realiza a súa ansiada viaxe a España. E, aínda que non hai constancia de que estuvese na súa cabeza quedar en España, acaba residindo 17 anos neste país. En 1955, afirma nunha entrevista realizada para a revista Galicia Emigrante que a razón que lle leva a viaxar a España é a de coñecer e vivir o ambiente de todo aquilo que recibira a través das referencias, lecturas e evocacións dos seus pais. Neste sentido, o seu irmán, Alberto Pascual Maiztegui, contábame que chega a Galicia convidado polos galegos cos que establecera un estreito contacto en Bos Aires. Durante a súa estancia en España, a súa relación con Galicia e cos intelectuais galeguistas residentes no país é fluida e constante. Sobresae a súa sólida amizade con persoeiros como Díaz Pardo, Fernández del Riego, Darío Álvarez Blázquez, entre outros. E, ademais, como apunta Seoane, todos eles considerábano un galego máis.
É importante destacar que o feito de que Maiztegui deixe un país onde as dificultades da industria cinematográfica, que era o seu principal sustento como compositor, eran cada vez maiores, e el chega nun momento no que o cinema español comezaba a ser un sector emerxente. Por iso, tamén chama a atención que o pouco da chegada de Maiztegui da España, os seus amigos, sobre todo Fernández del Riego, inicia unha serie de xestións para intentar introducilo no mundo cinematográfico a través da figura do produtor galego Cesáreo González. Con todo, non consiguen que Maiztegui participe nunhas das producións que estaba realizando Cesáreo González nesa época, pero sí que é certo que será unha produción de temática galega, Viento del Norte, a que fai que Maiztegui entre na industria cinematográfica española e se quede en España. Unha vez que Maiztegui toma a decisión de non regresar a Arxentina, instálase en Madrid, onde continúa os vínculos ca periferia madrigalega, como así a denomina Ana Acuña. De feito, participa asiduamente nos faladoiros diarios do Café León d'Or. Nun artigo publicado por Núñez Búa en Galicia Emigrante, resalta que a presenza de Maiztegui nos faladoiros dende 1953 e pon de manifesto as inquietudes do compositor cara á música galega, así como a súa proximidade con Ramón Cabanillas. De feito, dentro de todo este ambiente, nace en Maiztegui a idea de compoñer a súa primeira obra de temática galega, a cantata escénica Macías o Namorado, que realiza xunto a Ramón Cabanillas e con texto de Otero Pedrallo e Antonio Lorenzo. Esta obra, como veremos despois, é a súa composición de maior envergadura e a que lle dedica máis esforzos ao longo da súa extensa vida. Ademais, Isidro Maiztegui é testemunha directa tanto da lixeira apertura do réxime franquista nos anos 50 e 60 como da renovación artística que paulatinamente se vai producindo no panorama español. As súas composicións comezan a interpretarse dentro do circuíto de salas de concerto madrileñas e onde se daban a conocer as obras dos novos compositores españois, polo que podemos afirmar que Maiztegui tamén participa desa renovación musical. En Madrid podemos escoitar as súas obras en concertos promovidos polo Instituto de Cultura Hispánica, tamén se relaciona con músicos da Aula de Música do Ateneo de Madrid. Nesta época non abandona a composición para teatro, senón que a retoma e, sobre todo, destaca a súa colaboración no regreso a España de Alejandro Casona, e na estrea aquí na península de obras teatrais que non poideran ser, que foran estrenadas en Bos Aires e que agora se estrenan en Madrid, como o caso de La barca sin pescador, Los árboles mueren de pie. Ou tamén sobresale a súa participación na produción La casa de Bernarda Alba, dirixida polo director de cine Juan Antonio Bardén, que constitúe é a segunda obra de Lorca que se logra representar en España despois da Guerra Civil. E no 69 retorna a Arxentina. Despois de toda esta etapa da gran actividade musical e artística, decide regresar a Arxentina debido á diminución de traballo na industria cinematográfica española, que era o seu principal sustento, e tamén pola proximidade da súa idade de xubilación. Ao retornar ao seu país de nacemento, Maiztegui atópase cun contexto moi diferente ao que deixou, xa que son tempos convulsos desde o punto de vista político, social e cultural. Recordemos que a Arxentina está inmersa en plena dictadura cívico-militar, unha época de gran axitación, que desemboca na celebración de eleccións en 1973 e o regreso do peronismo ao poder. No 69 regresa para festexar os 90 anos da súa nai e instala definitivamente en Bos Aires. Os anos comprendidos, desta última etapa da súa vida, podemos dividila en dúas partes. Unha primeira que transcorre en Bos Aires e unha segunda que ten lugar en Mar do Plata. Na capital bonaerense retoma a súa labor docente, incorpórase ao Instituto Profesional de Arte Lírica como profesor de Educación Sinfónica. E no 73 é nomeado director e organizador do Arquivo Musical do Teatro Colón de Bos Aires. Durante esta etapa non temos constancia de participación en ningún proxecto cinematográfico, pero si regresa ao mundo do teatro para compoñer música incidental de diferentes obras. Por exemplo, intervén na produción de Romance de Lobos de Ramón de Valle Inclán, que é a primeira representación a nivel mundial da última das comedias bárbaras deste escritor.
De forma paralela, continúa a estreita relación co galeguismo de ambos lados do Atlántico. De feito, polas cartas intercambiadas con Luís Seoane, sabemos que Maiztegui mantén a súa amizade cos galeguistas residentes en Galicia. Ademais, o seu compromiso coa cultura galega faise patente nesta etapa a través da creación de obras de temática galega e na súa vinculación de novo ca actividade coral da colectividade de Bos Aires. No 73, Maiztegui comeza a xestionar un proxecto de creación dun coro galego no Centro Galego de Bos Aires. E, según se recolle na revista deste centro, de Bandito Coro, fúndase o 6 de maio de 1974. E sabemos que para a dirección deste coro, Maiztegui contaba coa axuda do compositor de Betanzos, Carlos López García Picos. O final da participación de Maiztegui neste coro coincide co seu afincamento en Mar do Plata, feito que tivo lugar entre 1975 e 1976. Como apuntamos ao comenzo deste apartado, nesta época comezan as homenaxes e recoñecementos e premios pola súa traxectoria. As súas obras son interpretadas continuamente en diferentes salas da cidade, sobresaindo a súa interpretación en numerosos concertos promovidos pola Asociación Arxentina de Compositores. Recibe numerosos premios, pero aí gustaríame resaltar dous deles que por dúas obras que compón cando está en España. O Premio Fondo Nacional das Artes pola súa homenaje a 4 vihuelistas españoles del siglo XVI e o Premio da Municipalidade de Bos Aires pola súa suite arxentina tamén composta en España. No 78, cando se xubila como mestre interno do Teatro Colón, aséntase definitivamente en Mar de Plata. Nestes anos de retiro continúa compoñendo obras para diferentes instrumentos solistas e pequenas agrupacións. Logra o seu ansiado estreo da versión completa do Macías o Namorado no Teatro Libertador San Martín da cidade de Córdoba, Arxentina, e recibe numerosos premios e homenaxes. Como xa sucede nas localidades onde está vivindo, nestes anos en Mar do Plata, implícase na vida musical e cultural, axuda aos novos compositores da zona e un dos impulsores da Asociación de Compositores Marplatenses. Son numerosos as expresións de gratitude e homenaxes que continúa recibindo a finais do 95, coincidindo co seu 90 aniversario. Por cuestións de tempo non me deterei en todas elas, pero gustaríame destacar dous deles. Un é o premio que recibe o homenaxe San Gabriel á trayectoria da vida por amor al arte que lle otorgan os pioneiros do cine nacional. Maiztegui é o único músico, dentro de moitas persoas vinculadas á cinematografía arxentina, que recibe esta condecoración. E tamén sobresaír o concerto que organizan exclusivamente con obras de Maiztegui no Salón Dorado do Teatro Colón, no cal se interpretan algunhas das súas obras con temática galega, como algúns dos seus 10 preludios galegos pa piano, a canción Sin Niño, e tamén xa interpretan ali en Arxentina algunhas das súas cancións dos poemas de galegos de Federico García Lorca. Como se mencionou anteriormente, en abril do 96 ven aquí ao Consello da Cultura Galega na presentación do libro dos 6 poemas galegos de Federico García Lorca mencionados, composición que, como tamén se mencionou, realízase a partir do encontro que mantiveron o profesor Luís Pérez Rodríguez e Isidro Maiztegui en Mar de Plata no 94. En abril de 96, aos seus 91 anos, Maiztegui interpreta nesta sala os 6 poemas galegos de Federico García Lorca. A importancia desta estrea e a súa particularidade foi destacado pola prensa da época. O mes seguinte da estrea, o 29 de maio de 1996, Isidro Maiztegui falece en Mar del Plata aos 91 anos de idade. Agora, gustaríame resaltar toda a súa faceta como compositor de cine. A chegada de Maiztegui a Bos Aires é fundamental para o desenvolvemento da súa traxectoria profesional. En consonancia coa unha cidade cosmopolita e modernista que era, Bos Aires, Maiztegui atopa na composición de música de cine o seu principal modo de vida. O seu perfil biográfico asemellase ao doutros compositores que, despois de recibir unha formación musical académica, incorporase ao universo da composición para teatro e para cine. Neste sentido, podemos afirmar que Maiztegui é un músico de oficio, é dicir, un músico que se forma a sí mesmo dentro do cine.
Desenvolve unha extensa carreira durante 36 anos, tanto na industria argentina como na industria española. Así mesmo, cabe destacar que algún dos proxectos nos que traballa tanto en Argentina como en España son títulos de referencia na historia do cine de ambos países, e moitos deles recibiron diferentes premios concedidos por institucións nacionais e internacionais, algúns incluso otorgados especificamente polas súas bandas sonoras. A traxectoria do compositor do cinema argentino vaise producir paralelamente ao que se denominan o período clásico ou anos dourados do cine argentino. Maiztegui é un dos primeiros compositores académicos argentinos que se incorpora á industria cinematográfica, debido a que colabora nunha das primeiras películas sonoras do cine argentino, que se titula Los Tres Berretines. Esta película marca o comezo dunha prolífica carreira na que participan numerosos proxectos levados a cabo polos directores argentinos máis destacados do momento. Aínda que, como se pode apreciar na tabla, na década dos 30 só participan 2 filmes, ademais do documental Mariñeiros, e a partir do ano 45, cando a súa actividade compositiva para o cine convértese no seu principal oficio. Maiztegui compón en solitario a banda sonora de todas estas películas, a excepción de dúas, que serían María de los Ángeles e a película Os árboles mueren de pé. En banda sonora que tamén intervén o compositor Julián Bautista, compositor de orixe español, que estaba exiliado en Bos Aires. O seu traballo na industria cinematográfica argentina permítelle desenvolver un coñecemento pleno do oficio do compositor de cine. Maiztegui adapta a súa música á heteroxeneidade de temáticas narrativas das producións nas que participa, dramas, melodramas, drama social folclórico, adaptacións literarias e o tratamento visual que estas películas requiren. E podemos atopar nas súas bandas sonoras dúas tendencias. Por un lado, emprega con gran habilidade o sinfonismo posromántico e os recursos expresivos do cinema norteamericano tan en voga na época. En xeral, usa un linguaxe posromántico no que destaca o uso de grandes aberturas iniciais, a presentación de temas melódicos moi definidos, en algúns casos, o uso de leitmotivs que en todo momento buscan reforzar a imaxe do que se ve na pantalla. E, por outro, hai outras bandas sonoras que, sempre que as necesidades narrativas o requiren, nas que atopamos bloques musicais con diversas referencias á música popular argentina, para buscar esa diferenciación que caracteriza o cine do país na súa época. Imos ver a continuación un pequeno vídeo no que se pode apreciar esa dualidade musical. Van a ser 2 pequenos fragmentos, un da película El que recibe las bofetadas e outro da La cabalgata del circo, na que, a pesar de que emprega, en xeral, os mesmos recursos expresivos e que predominan ambas bandas sonoras o sinfonismo posromántico, podemos apreciar como a banda sonora de La cabalgata del circo está chea de referencias á música popular argentina. Película La cabalgata del circo, que é unha das producións máis importantes do cine argentino. De feito, nesta película está protagonizada por Libertad Lamarque e Hugo do Carril, en a que tamén intervén a famosa Eva Duarte. No ano 52, cando chega a España, chega xa como un compositor consolidado no cinema argentino. E, como mencionei, en 1954 ten a oportunidade de participar na película Viento del Norte. E esta película constitúe o inicio dunha extensa carreira dentro da música de cine en España. Como el mesmo afirma nunha entrevista realizada no 1958, cito as súas palabras: «Viaxei a España, fai 6 anos en calidade de turista, cumprindo cun bello anelo.
Cando me dispoñía a regresar, estando en Madrid, relacioneime cos directores cinematográficos da nova xeración, Bardem, Berlanga e Forqué, e non me deixaron volver. Así, a súa ampla traxectoria como compositor de música cinematográfica en Argentina é un factor importante á hora da súa inserción na industria española. Con todo, hai que ter en conta que, como mencionei tamén antes, a súa decisión en España está influída pola decadencia que estaba surdindo na industria cinematográfica argentina e o auxe na que se topaba o cinema español. O compositor chega nun momento crucial para o cine español. Vive de primeira man a evolución e transformación que se produce entre o cinema dos anos 50 e 60, un cambio paralelo á evolución e lixeira apertura do réxime franquista. A produción de Maiztegui é moi heteroxénea. Participa en máis de 40 producións de diversa índole, entre as que atopamos directores tamén de diferentes tendencias. Podemos mencionar a José María Forqué, Mur Oti, Antonio Monplet, José Antonio Nieves Conde, ou tamén cineastas argentinos que chegan na mesma época de Maiztegui, como Leo Klimovsky ou Tulio de Micheli. Con todo, como veremos, a súa estreita colaboración con Juan Antonio Bardem e a repercusión internacional que tiveron as películas deste cineasta na súa época é a que converta a Maiztegui nun dos compositores do cinema español de maior renome e con maior proxección internacional. Do mesmo xeito que pasaba na época argentina, algunhas destas películas que figuran na tabla non foron compostas a banda sonora exclusivamente por Maiztegui, senón tamén participan outros compositores, como o caso de Calle Mayor, xunto a Josep Cosma, en Sonatas, xunto a Luis Hernández Bretón ou con Miguel Asín Sarbou en A hierro muere. Na década dos 70, os encargos feitos a Maiztegui diminúen, debido á aparición dun novo cine a Escola de Barcelona, con propostas máis heteroxéneas dentro dun cine de autore máis moderno. Neste sentido, xa non participa en largometraxes, pero sí participa en diferentes curtometraxes que tedes aí no cadro da esquerda. As bandas sonoras desta época amosan de novo unha gran versatilidade e capacidade de adaptación de Maiztegui ao novo contexto do cine español. E pódense situar dentro das tres grandes tendencias ou correntes que hai no cine español dos anos 50 e 60, correntes que estudia o investigador López González. Establece tres grupos de bandas sonoras, as que se basean no sinfonismo clásico cinematográfico, xa sexa con unha tendencia máis ao sinfonismo postromántico, unha tendencia máis europeísta de estética neorrealista, as músicas basadas na tradición musical española e, por último, aquelas películas que teñen bandas sonoras basadas nos ritmos de moda da música popular urbana, xa sexa o jazz ou sexa o pop ou rock. Imos ver uns pequenos cortes de algunhas destas películas que nos ilustran esta clasificación. Más valiente de España, la niña torera de papá. ¿Te acuerdas cuando te monté por primera vez? Fue en la feria de Sevilla. Yo apenas había cumplido 5 años. Juntos ganamos mi primera copa. Así a todo, de traballar con diferentes directores, Maiztegui é o músico por antonomasia de Juan Antonio Bardem. Xa que crea as bandas sonoras da maior parte das películas do seu primeiro período. Como indica Joan Padrol, a chegada de Maiztegui a España coincide coa irrupción do cinema de Juan Antonio Bardem e o seu nome permanecerá sempre ligado a él como un símbolo dun cinema de prestixio, implicado social e políticamente, que toca temas fortes afastados das comedias intrascendentes da época. A primeira das colaboracións entre Maiztegui e Bardem será a película Cómicos, gracias á intercesión do director argentino León Klimovsky, a quen lle presenta a Bardem a Maiztegui durante a rodaxe de Cómicos. E despois dunha longa conversa entre os dous sobre música e cinema, Bardem lle encarga a composición da música desta película.
As películas coas que colabora son Cómicos, Felices Pascuas, Morte dun ciclista, La venganza, Los inocentes, e asimismo seu nome figura nos créditos de Calle Maior, aínda que a banda sonora é principalmente do francés Josep Cosma. E en Sonatas, que hai unha parte da banda sonora que pertence ao compositor mexicano Hernández Bretón. Dentro deste período cinematográfico de Bardén, como vemos, participan todas as súas películas, salvo unha, que sería A las 5 de la tarde, cuya banda sonora fixoa Cristóbal Halter. A partir de Cómicos, obsérvase tamén unha evolución na linguaxe musical de Maiztegui, xa que adapta a linguaxe musical posromántica que predominaba na súa etapa anterior ás novas necesidades expresivas do cine español e, sobre todo, a estética neorrealista imperante na época. Empeza a crear bloques musicais máis acotados, experimenta coa tonalidade, crean numerosas tensións sonoras entre as diferentes voces, dalle papel protagonista a certos instrumentos solistas, sempre para reforzar aqueles momentos do relato máis importantes. Con todo, isto non quere dicir que non deixe de usar certos bloques musicales de raíz máis tardorromántica en películas como La venganza ou en Sonatas. Tamén, nas súas películas, volve a incluir esos elementos da música popular de orixen rural, como sucede en La venganza e en Sonatas, e tamén un caso particular o constitúen a película Los inocentes, a última colaboración cinematográfica entre ambos, onde observamos unha clara influencia da música jazz. Isto correspóndese cas tres tendencias que antes mencionei, que vamos a ver un vídeo agora, de como tamén se poden observar na produción que fixo con Bardén. E ata aquí a súa produción cinematográfica. Dicir que en ambos países esta produción cinematográfica é a que adquire unha maior consideración, pero Maiztegui desenvolve unha importante actividade compositiva que non só abarca esa música de teatro de concerto que estuve mencionando, de teatro cinematográfica que estive mencionando, senón tamén ten unha gran cantidade de música de concerto que reflicte unha clara influencia dos diferentes espazos sociais, culturais e políticos dos dous países no que desenvolve a súa actividade. Na súa produción musical podemos diferenciar tres grupos de obras, a súa produción musical de concerto.
segundo o achegamento que realiza Maiztegui á tradición musical arxentina, á cultura occidental do seu tempo e á cultura de España e de Galicia. O seu primeiro gran grupo de obras de concerto son aquelas que están relacionadas coa postura de Maiztegui ante o patrimonio musical arxentino do seu país de nacemento. Neste grupo de obras podemos observar como o músico se relaciona coa música popular arxentina dende a perspectiva do músico popular, creando tangos, a música de teatro, cancións para as súas películas, e como tamén se aproxima a música arxentina dende unha perspectiva dun músico máis académico, seguindo dúas líneas. A influencia máis do folclorismo musical da música nacional herdado do século XIX e, por outra parte, unha música máis actualizada na que lle fai un novo uso da tradición máis relacionada tamén co neoclasicismo e moi influenciada por un grupo de compositores que tiña moita forza na época, que era o denominado Grupo Renovación. Imos escoitar un pequeno fragmento dun destes tangos que compón nesta época, pero dende a perspectiva de música académica. Nun segundo grupo de obras, Maiztegui se acerca ás tendencias compositivas internacionais. Neste grupo de obras, Maiztegui realiza un retorno á música barroca, á música preclásica, tal e como se pode apreciar nas referencias que aparecen nos títulos de moitas delas, tocata, sonatina, trío barroco. E no terceiro grupo de obras, no que me quero deter un pouquiño máis, é a tendencia hispanista do compositor, con dous fragmentos dentro desta tendencia, unha que se acerca máis á música hispana en xeral e a que se acerca á música galega en particular. A súa decisión de unirse á corrente hispanista da música arxentina xa dende a década dos anos 30 está motivada non só pola súa ascendencia, senón tamén pola súa ideoloxía e a súa vinculación cos exiliados e coa colectividade de migrantes. Con todo, este influxo da cultura e da música hispana faise de forma máis evidente nos anos que reside en España e cando toma contacto e coñece de primeira man a realidade social e cultural do país. Cando Maiztegui chega a Madrid, compón numerosas cancións sobre textos de autores españois, moitos delos que estuveran vinculados dun modo ou outro á República ou que foran víctimas do réxime franquista, e tamén neste grupo de obras amósase a inquietude de Maiztegui polo retorno ao pasado musical español, como sucede en obras como Homenaje a 4 vihuelistas españoles del siglo XVI, que mencionei anteriormente. De feito, imos escoitar agora un pequeno fragmento do cuarto movemento dedicado a Alonso de Mudarra. E dentro deste grupo de obras de como Maiztegui se acerca á cultura de España, destaca o seu acercamento á música galega. E este fragmento é un dos que ten máis importancia dentro da súa configuración identitaria. Maiztegui, como xa mencionou antes Alejo, forma parte dese grupo de compositores descendentes de galegos que coas súas obras buscaron engrandecer e revalorizar a cultura galega a través da inclusión no discurso da música académica do século XX. Desta forma, podes afirmar que as composicións galeguistas de Maiztegui son resultado do encontro das dúas arestas que caracterizan a cultura galega do século XX, a súa preservación nos contextos migratorios e a estratexia culturalista impulsada polo galeguismo a partir dos anos 50 como forma de resistencia. No seguinte cadro podemos observar as obras de temática galegas composta por Maiztegui durante a súa estadía en España e nos anos de regreso a Arxentina. Obras que na prensa da época foron ensalzadas polos intelectuais galegos reivindicando a importancia das súas contribucións para a historia da música académica galega.
Dentro das súas obras de temática galega, gustaríame centrarme en 3 delas, xa que despois Lucas nos falará das súas cancións. A primeira delas sería Macías o namorado. Macías o namorado é unha composición única no seu tempo e no seu xénero, na que Maiztegui, xunto a Cabanillas, Otero Pedrallo e Lorenzo, buscaron crear unha síntese lírica, figurativa e musical de Galicia en homenaxe a todos os galegos, con música, ballet, a través dos textos e da representación. Así mesmo, esta cantata eríxese como a obra máis importante do catálogo de Maiztegui, debido ao recoñecemento que recibe por parte dos intelectuais galeguistas da época e polo valor que lle otorga o seu propio compositor, que pasou toda a vida intentando que esta cantata fose estreada aquí en España, en Galicia, na súa forma completa. Foi estreada en versión de concerto algúns dos seus números no curso de Música en Compostela no 64 e despois a estrela mundial tuvo lugar, como mencionei, en Argentina, no Teatro da cidade de Córdoba. Macías o namorado é unha obra con múltiples referencias á música galega. Imos escoitar agora un pequeno número coral, Pena fonda do que vive, no que o compositor transforma o concepto tradicional do alalá galego e crea unha gran plural colifónica. Quero agradecer tamén aquí públicamente a Joan Trillo, que no seu día pasoume este audio do Macías e que agora podemos escoitar. Outra das súas obras de temática galeguista serían os Preludios galegos para piano, compostos en Madrid no ano 57. Cada un dos 10 preludios que conforman a obra presenta unhas características propias. En eles, Maiztegui recorre ao emprego de diferentes elementos intertextuais para reforzar o seu vínculo coa cultura galega. Nalgúns destes preludios podemos observar como recorre a cita e a alusión a diferentes pezas da música tradicional galega e tamén da música académica galega. A conexión con Galicia, ademais, obsérvase non só no título, senón tamén nas dedicatorias. Maiztegui dedica cada un dos preludios a persoas ou institucións que tuveron unha parte destacada na súa vida, sobresaindo aqueles preludios que lle dedica aos intelectuales galegos Isaac Díaz Pardo, Francisco Fernández del Riego, Paz Andrade ou Darío Álvarez Blázquez, e tamén a institucións vinculadas ca colectividade galega de migrantes. Según Santa Marina, os preludios de Maiztegui foron escritos para ilustrar a edición dun disco dun extracto de Follas Novas de Rosalía, un disco no que a recitadora Gloria Mosteiro declama unha selección de poesías do poemario de Rosaliano. Vamos a escoitar agora un pequeno trociño dun deses poemas, diredes destos versos, no que se pode escoitar a Maiztegui tamén tocando de fondo o primeiro preludio desta composición. Diredes destes versos, e é verdade, que ten extraña, insólita armonía, que neles as ideas brilan pálidas cal errantes musicas, que estalan por instantes, que desparecen xiña, que asomellan a párruma incerta que voltexa no fondo das curtiñas. E Paco Pixiñas, para rematar, que é un exemplo moi curioso dentro do catálogo do compositor. Paco Pixiñas é un exemplo de experimentación estética para teatral mediante a unión de poesía, música e debuxo. A idea de experimentar cos cartéis de cego xorde dos intelectuais galegos Xesús Alonso Montero e Isaac Díaz Pardo no ano 68. Paco Pixiñas é o primeiro dunha serie de cartéis de cegos deseñados por Díaz Pardo en colaboración con diversos artistas. Neste caso, Díaz Pardo, xunto a Celso Emilio Ferreiro no texto e Isidro Maiztegui na música, que buscan renovar o tradicional concepto de cantar de cego e sen perder ese aire popular e sinxelo da tradición da literatura de cordel
adaptando o contexto da época. Esta adaptación á cultura da segunda metade do século XX prodúcese cun claro obxectivo de denuncia social e de reivindicación da cultura popular galega. Nesta conferencia intentei realizar unha aproximación moi comprimida ao desenvolvemento vital e artístico do compositor Isidro Maiztegui Pereiro ao longo casi dun século de vida. Un artista, como queda demostrado, polifacético e multicultural, o que a súa ascendencia familiar, as diferentes contornas socioculturais cos que se relaciona, inflúen de forma significativa no modo de orientar a súa actividade creativa e na súa configuración identitaria. Devandito influxo pose de manifesto nas numerosas accións vitais, pero tamén na súa ampla e heteroxénea produción musical, que, como vimos, abarca non só música de cine, de teatro, senón tamén música de concerto. Maiztegui desenvolve unha extensa traxectoria como compositor dentro da industria cinematográfica e nela destacan particularmente dous momentos: o feito de ser o compositor da segunda película do cine sonoro arxentino, Os Tres Berretines, e por participar nas películas de Juan Antonio Bardén, que foron fundamentais para a configuración dun novo cinema en España na década dos 50. Nas dúas décadas que separan ambas participacións, Maiztegui realizou diferentes proxectos onde puxo de manifesto a súa capacidade de adaptación a diversos xéneros, temáticas, directores, consolidando así o seu dominio da linguaxe cinematográfica. E, así mesmo, na súa música de concerto, vimos como se achega aos diferentes contextos socioculturais nos que desenvolve a súa vida. Diferenciamos tres grupos de obras nos que o compositor pon de manifesto desde diversas perspectivas o seu achegamento á tradición musical arxentina, a conexión coa cultura occidental do seu tempo e a relación coa cultura de España e Galicia. Este último aspecto é, sin dúbida, o que ten unha maior importancia dentro da súa obra e dentro da súa configuración identitaria, porque Maiztegui forma parte do grupo de compositores descendentes de galegos que coas súas obras buscaron engrandecer e revalorizar a cultura galega a través da inclusión no discurso da música académica do século XX. Con todo, a defensa que realiza desta outra cultura, mesmo con maior énfasis e implicación que coa música do seu propio país de nacemento, unido á alta consideración que Maiztegui tiña dentro do círculo intelectual galego da época, convérteo nun caso único ata o momento. Moitas gracias.